aprobar para modernizar e transformar os concellos da provincia, así como tamén para impulsar o deporte aos nosos deportistas. Falamos de máis de 4,2 millóns de euros. Por unha banda, imos a mobilizar nada máis e nada menos que preto de 4 millóns de euros para todos os concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes, os 51, como saben que hai na provincia, e son recursos para mellorar as súas infraestructuras, impulsar a transformación digital e o pequeno comercio local. E pola outra banda, imos aprobar 250.000 euros que irán destinados a 179 deportistas de alto nivel, 12 deles con discapacidade, para 96 novas promesas do deporte. Así que vamos por partes. Creo que estamos demostrando que somos un goberno municipalista, todos os concellos, repito, todos, son e van a ser durante este mandato os protagonistas de toda a acción deste equipo de goberno. Estamos mantendo encontros institucionais con alcaldes e alcaldesas, a interlocución diaria con eles é constante, estamos á súa plena disposición para calquer contratempo que teñen e nos trasladan e que tratamos de darlle solución con carácter inmediato e como non podía ser de outro xeito, inxectamos recursos para a súa transformación. E hoxe non é unha excepción. En Xunta de Goberno imos analizar a mobilización de case 4 millóns de euros que, ademais, irán para todos os concellos de menos de 20.000 habitantes na provincia, é dicir, 51 de 61. Eu, con honestidade, podo dicirlles que me sinto tremendamente orgulloso por levar a cabo este tipo de iniciativas. Sinto orgullo porque falamos dos concellos máis pequenos, que son os que máis o precisan. Orgullo porque a modernización tecnolóxica dos municipios que, por tamaño e falta de recursos, non sempre teñen acceso a ela. E orgullo porque os recursos distribúense entre todos os concellos, sen sectarismos e independentemente da súa cor política. Por lo tanto, saben que esta é e será a nosa forma de traballar. Destes 4 millóns de euros, o importe máis elevado ascende a 2,5 millóns de euros, financiados con fondo Next Generation, que van destinado a 50 concellos de menos de 20.000 habitantes. Estes teñen por obxectivo impulsar a súa transformación digital e modernización a través de 5 liñas de actuación. Se lembran, a semana pasada informaba de que eran 19 concellos os que remitiran a súa solicitude de adhesión a este proxecto e para este venres sumáronse outros 31 municipios. O prazo, como lles comentaba na rolda de prensa do venres pasado, remataba aquel mesmo venres e, bueno, xa lles trasladaba que tiña a sensación de que iban ser moitos. Pois xa digo, 31 máis, 19 máis 31, 50 concellos en total. Estes 31 concellos, cuyos convenios de colaboración imos aprobar, solicitaron diversas liñas. 22 solicitaron a plataforma de comunicación e 17 o da transparencia. Isto correspóndese ca liña 1. Da liña 2, 22 concellos dos 31 solicitaron o sistema de xestión de órganos colexiados. Da terceira liña, 20 solicitaron o cadro de mandos de indicadores de axenda urbana e dos obxectivos de desenvolvemento sustentable. Falamos da liña 4, que está dotada de un pouco máis de 1 millón de euros, donde aquí a totalidade dos concellos demandou novos equipos para postos de traballo. En total, pois 418. E a última liña, a quinta, adheríronse 27 concellos para integrarse na carpeta cidadá do Estado. En resumo, 2,5 millóns de euros destinados a máis modernización, máis capacidade de xestión municipal e máis mellora de calidade de vida dos cidadáns da provincia. E abrimos, ou continuamos, falando de fondos europeos. E quero informarlles dun novo proxecto que imos aprobar nesta Xunta de Goberno para lanzar próximamente. Dixenlles xa que, ou vos comentei en máis dunha ocasión, que queríamos
potenciar a produción de proximidade e que iso é tanto como dicir a economía do territorio. E das palabras pasamos aos feitos. Aprobamos o proxecto da Túa Man Rural 2, un proxecto que se desenvolverá en 11 concellos cun orzamento de 500.000 euros para visibilizar e modernizar o pequeno comercio local adaptando aos novos hábitos de consumo. Empregaremos, para conseguir este obxectivo, as novas tecnoloxías, desenvolveremos prácticas que promovan a economía circular, así como tamén realizaremos unha mellora e acondicionamento dos espazos. Que imos facer exactamente? Por darlle algúns detalles. Convocaremos obradoiros de xestión de negocio a través de marketing digital ou venda online. Crearemos unha rede de comercio local para integrar a todos os axentes, produtores e provedores. Dotaremos os concellos de prazas de aparcamento para persoas con discapacidade. Delimitaremos as zonas comerciais con xardiñeiras. Instalaremos sinalética corporativa. Habilitaremos contadores para a reciclaxe. Realizaránse 2 campañas de comunicación en medios digitais para os concellos beneficiarios, ademais de tamén produtos promocionais para o comercio e a comunidade escolar. Todo para que o comercio de proximidade teña máis capacidade para inxectar emprego, riqueza e prosperidade na provincia. Agora vamos a falar de infraestructuras, que é outra tamén das áreas e cuestións que se van a aprobar na Xunta de Goberno. Imos adxudicar as obras de mellora da mobilidade peonil da Estrada Provincial 7201 Cachafeiro-Silleda, no Concello de Silleda, por máis de 715.000 euros. Ten un prazo de execución de 8 meses e financiase a través dun convenio onde a Deputación aporta o 80% e o Concello o 20%. A actuación central é a creación dunha senda peonil, dunha longitude de 1,4 km que unirá o núcleo de Tuiriz coa Estrada Nacional 525, que actualmente carece de beirarrúas. Ademais, con estas obras, parte de crear esa senda peonil, vamos a renovar a capa de rodaxe da estrada, instalaránse pasos de peón sobre elevados, crearase unha nova rede de soterrada de pluviais e mellora de sonamento, ademais de dotar de alumado público todo ese treito. De Silleda pasamos a Lama, porque neste caso imos aprobar unha achega para o Concello da Lama de preto de 105.000 euros para que o Concello poida financiar actuacións de execución de muros e mellora de pavimentos. Executaránse muros de contención nos lugares da Igrexa, a Porteliña, Cornide e Cambeses, que beneficiará a 170 veciños deses lugares. Tamén se reconstruirá un muro de pedra en Cambeses e repararánse danos no pavimento do camiño de Abelaido e Ermitas. Son, como pode ver, recursos destinados a garantir a seguridade viaria e das persoas nestas dotacións públicas. E finalizamos, como xa lles avanzaba, con deporte. Hai poucas semanas, a vicepresidenta primeira, Marta Fernández Tapias, avanzaba nunha rolda de prensa o lanzamento de axudas a deportistas de alto nivel e novas promesas. Pois ben, hoxe aprobamos en Xunta de Goberno as contías que corresponden aos deportistas de élite da provincia por un importe de 250.000 euros con récord de beneficiarios. En concreto, imos apoiar a 287 deportistas que son 16 máis que o ano pasado. A cifra máis alta desde que a Deputación puxo en marcha estas axudas destinadas, como saben, a financiar a súa participación en competicións e traer os seus logros a esta provincia. Destes 287 deportistas que recibirán un máximo de 3.000 euros en función dos resultados que obtiveron o ano pasado, 179 son deportistas de alto nivel, 12 deles con discapacidade, e 96 son novas promesas. E como se imaginan, entre estes beneficiarios hai grandes nomes
do deporte da nosa provincia, como pode ser Teresa Portela, de Seria Vila, os irmáns Rodríguez Huertas, Iria, Roy e Uxía, Susana Rodríguez Gacio, Antía Daniel Chamosa, Agustín Alejos, Antía Jácome ou Tono Campo. É dicir, unha amplísima representación do deporte de alto nivel da provincia. Para nós, como vimos repetindo desde que chegamos ao goberno da Diputación, o deporte é un eixe estratégico porque é unha marca de identidade da provincia de Pontevedra. Por iso, o noso apoio aos deportistas está máis que garantido, xa que non queremos que ningún teña que renunciar aos seus soños por falta de apoio. O esforzo enorme dos deportistas súmase o esforzo económico da Diputación para que cheguen a todas as metas que se propoñan. Teñen talento dabondo e nós estamos ao seu carón. Pola miña parte, era todo o que tiña que ben comentar referente á Xunta de Goberno local. Non sei se hai algunha pregunta ou cuestión a aclarar, quedo a vosa disposición. Bueno, pois, oye, sí. Bueno, pois ese sectarismo no que está inmerso o PSOE pois lle leva a facer críticas incluso do que non existe. É algo que xa digo que é curioso, todos saben que estamos no proceso de elaboración dos orzamentos do vindeiro ano, do 2024, e unha vez máis, porque lo vamos feito xa manifestado desde o momento en que tomamos posesión e todos estes días que levamos de goberno, nós temos como prioridade o reforzo dos investimentos no Concello. Eu o que lle recomendo ao PSOE é que abandonen esta oposición desesperada de insulto e que non se precipiten. Oye, unha vez que nos deixen facer e logo máis tarde, cando coñezan os nosos plans, pois entra dentro da lógica, pois a crítica, reformular melloras ou todo o que les consideren. Eu estou, en contacto con bastantes alcaldes, porque non é só esas visitas institucionais, senón que xa na miña condición anterior de delegado, a min o 90% dos alcaldes e alcaldesas me coñecen, teñen o meu número de teléfono, me chaman, imaginades, todos os días hai chamadas de alcaldes, e incluso os de algún partido que poda estar relacionado co partido que facía antes estas críticas, eu creo que hasta cuestiona o tipo de oposición que a circunscriben máis a un ámbito territorial, concretamente de Vigo, e que pode que non estean de acordo. E logo, falan desa obxectividade que había, repartos con criterios obxectivos. Eu simplemente proporciono unhos datos. Datos que non son dados por este equipo de goberno nin por min, senón que a propia presidenta, antes das eleccións municipais, fixo roldas de prensa proporcionando uns datos dos gastos, da inversión da Diputación por toda a provincia. Eu estamos en Pontevedra e poño dous exemplos. Marín e Pontareas. Marín, goberno do Partido Popular; Pontareas, goberno daquela do Bloque Nacionalista. Marín, case 1000 habitantes máis que Pontareas. Marín tuvo, palabras da presidenta, un investimento de 12,6 millóns de euros, pero Pontareas, con 1000 habitantes menos, tuvo case 5 millóns de euros máis. Creo que recordar que eran 17,8 millóns. Isto no treito de máis de 20.000, pero collemos treito de menos de 10.000. Outra localidade próxima a Pontevedra, Soutomaior, goberno do PP, 7.500 habitantes, fronte a Cuntis, 4.500 habitantes. Pois
o investimento foi por parte da Diputación de 1 millón de euros máis en Cuntis. Por tanto, esta relativa obxectividade ponse de manifesto con datos proporcionados pola anterior presidenta que non era así. Ben. Bueno, moitas gracias, rapaces. Dos 50. Se mal non che recordo que che confirmaría, creo que foi Oia. Foi Oia o que non pediu. Isto xeralmente, o que son de concello pequeno, ben determinado que cando tens que fazer, ainda que sea unha pequenísima aportación, ainda que sea 4.000 euros, que parece unha tontería, pero hai concellos que chegada a final de ano non das. Non das. É imposible. Por iso que as penurias dos pequenos concellos, que vos vou contar, pero por coñecemento da causa. Tedes unha mañá fastidiada ou non? Sempre. Bueno, sempre. Ti tamén te